O programa Econoia que desenvolve o Pósito Noyés arrancou hai un par de meses e ten como principal obxectivo reducir a cantidade de lixo mediante a súa recollida nas zonas intermareais das concesións da propia confraría. Con esta acción búscase tamén aumentar o grao de concienciación e sensibilización sobre a importancia de manter limpo o medio mariño. Esta mañá os mariscadores recibiron a visita do delegado territorial da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, e tamén a do alcalde Santiago Freire. Os dous destacaron a importancia desta iniciativa de carácter medioambiental. E é un proxecto que consiste basicamente na limpeza e na eliminación e na recollida de plásticos e de outros residuos que hai nas nosas costas, uns residuos que despois son clasificados, pero que tamén contén un componente, esta actividade de divulgación, de formación e de concienciación para toda a cidadanía das repercusións que ten o lixo mariño nas nosas costas, na nosa saúde e tamén, por suposto, como non pode ser de outra forma, no sector do marisqueo que perxudica sustancialmente. Unha acción que supón, por unha parte, retirar un volumen inmenso, estamos falando de moitas toneladas de residuos de distinto tipo ao longo de toda a contorna, pero ademais esta labor ten que servir para concienciar os veciños e veciñas non só de Noia, sino de toda a Bisbarra e as persoas que por falta de concienciación e por falta de sensibilidade hacia o medio ambiente pois se adican a depositar ou a verter determinado tipo de residuos ás nosas rías. Na experiencia participan ao redor duns 200 mariscadores. O orzamento do programa, que tamén subvenciona a Xunta, ascende a uns 200.000 euros, repartidos nas anualidades 2020 e 2021.